casi conseguides premio. Bueno, creo que hubiera sido o máis xusto. Penso que o máis xusto hubiera sido como mínimo empate, visto as circunstancias do partido, tanto na primeira como na segunda parte. A primeira parte, os primeiros minutos, 6-7 primeiros minutos, non estuvimos moi imprecisos, como moi nerviosos, moi, sobre todo en ataque, estuvemos moi desordenados, asumindo demasiados riscos no xogo. En defensa non, en defensa estábamos ben, tanto en defensa alta, que fixemos moito daño, roubando cerca da portería rival, super intensos, como na defensa media, defendendo ben sobre Ike, defendendo ben sobre Eka. Creo que fixemos un traballo en defensa sobre os pivos rivais, tanto Diego como Atos, como a nivel colectivo o resto. Creo que estivo a un nivel o equipo moi bom. O primeiro gol chega dun tiro exterior lexano, non chega dun error defensivo. Quero que a partir dos 2-0, cando mellor o equipo empezou a encontrarse. Parece que se quitou esa ansiedade dos primeiros minutos. Empezamos a circular mellor a pelota, atacamos mellor a zona do rival. Defensivamente, botei un pouco de menos durante todo o partido, ter máis transición, roubar máis, con máis espacio ás espaldas da defensa rival, e ter máis contras, pero en línea xeral eu felicitei o equipo no descanso. Estamos facendo un bon traballo. E hubo 2, 3, 4 minutos incluso que avasallamos o rival na primeira parte con finalizacións pues, desde saque de esquina, desde rechaces, de situacións de un contraporteiro, atacándome en un momento moi concreto que tínhamos para atacar a zona, fixemos moito daño. Estou moi contento nese aspecto. Na segunda parte intentamos reforzar ese traballo, metendo algunha variante, baixamos un pouco a altura da defensa para intentar ter máis transición, precisamente. Non tuvemos moita, pero creo que foi suficiente para por menos ir 2-1 ao marcador. E logo xa pues, arriscamos co porteiro xogador con bastantes minutos de marxe. Creo que fixemos moi bon traballo no porteiro xogador, xenerouse bastantes ocasións de gol. Un error costou-nos un gol, porque estamos jogando contra un equipo que ten moita calidade, pero estuemos aí hasta a final. Logo eles plantexaron o poñer o porteiro xogador para ter o balón, fomos moi agresivos, moi atrevidos, roubamos, estuemos aí hasta a final, a xente apoiou moito. Tamén hai que felicitarles, que na segunda parte, prácticamente, non sei canto interviu o Chemi, tendrei que mirar a estadística, pero creo que non tiraron moito por porta. Ben, pois, está todo dito. Nesa segunda parte, incluso, aumentaste o ritmo do xogo. Na primeira costou-vos algo máis, pero na segunda, ao renunciar eles case completamente, eso aumentou, e casi eles se acabaron caindo físicamente tamén como que había esperado. Sí, non sabíamos que físicamente íbamos a estar mellor, demostrouse na segunda parte. Faltou ritmo na primeira parte porque estábamos moi imprecisos neses primeiros minutos, pero na segunda parte intentamos darlle unha marcha máis ao partido, conseguímolo. Eles, bueno, xogaron o seu partido, parando o partido, con lesión, xogaron nese aspecto, estuveron ben. Falaban cos árbitros que é un aspecto que temos que modificar os clubs, que é mellor que medio que tendan o fixo, bueno, non sei, pero eles xogaron o seu partido, é respetable, saliulles ben, mantuveron o marcador hasta o final, pero aínda así creo que tuvemos oportunidades para mínimo levar un punto que penso que hubiera sido xusto. Falabas un pouco do traballo defensivo, se perdices un rendimento de unha coordinación para chegar con máis veleno a parte de un pouco que hai que pulir aí neste comezo de ano? Sí, creo que, bueno, nos plantexamos dous tipos de defensa. En alta plantexamos unha defensa 2-1-1 para intentar ahogar antes a pelota, logo estiraron demasiado os alas e cambiamos o dibuixo e fomos un 2-1, precisamente por o que estás dicindo ti aí, que chegamos, parecía que chegamos un pelín tarde á bola, que eso corriximolo na segunda parte, fomos moito máis agresivos, pero que o rival nos concedeu. O rival non perdeu unha bola entre líneas, non perdeu unha bola nunha paralela que nos pudéramos roubar e correr, eles directamente xogaron cos seus pivos, xogaron de maneira moi directa, tuveron moitísima pérdida de balón, pero moi lexos da súa pista, e por iso un equipo con a experiencia que ten. Temos que vernos a nós, se houve gañando en Palma 0-2, pois seguramente faga o mesmo. Eles plantexaron ese tipo de partido, e nós intentamos, con outras armas, intentar chegar cerca do marcador. Dos peros que lle podo poñer o equipo é que non tuvemos moita transición desde media e que no balón parado non fomos o equipo que temos que ser, un equipo que xenere moita máis ocasión, que xenere incertidumbre ao rival. Estuveron moi pendientes das xogadas nosas, coñecían ben as xogadas, pero que non, as variantes que tiñemos plantexadas non saliron, e a partir de aí non podemos facer gol de balón parado, que é unha premisa principal nesta liga. Gracias.